O Partido Popular acusa ao grupo de goberno do BNG de derrochar os cartos públicos. A formación pon o foco desta volta no conflito nos tribunais entre o Concello de Pontevedra e unha empresa polo concurso para facerse co contrato para a xestión do IBI. Eivisa Norte SL conseguiu a maior puntuación, pero finalmente a súa candidatura foi desestimada. La empresa que, según el Concello, presentó una baja temeraria, se sintió tan indignada y fue a los tribunales una, dos y ahora tres veces. Pues muy sencillo, porque en un contrato de 200.000 euros, el Concello de Pontevedra entiende que la baja temeraria de esta empresa, la diferencia de precio entre lo que presenta esta empresa y la segunda, es de 99 céntimos. O contrato recaeu finalmente na segunda empresa con maior puntuación. Pro voceiro popular esta decisión é totalmente ilóxica e cualifica de tomadura de pelo. Expulsar a una empresa de un contrato de más de 200.000 euros por una baja temeraria, por una diferencia de 99 céntimos, es una tomadura de pelo a la empresa, a los pontevedreses, a la ley de contratos públicos y a los procesos de selección. Y, desde luego, demuestra, por razones que sinceramente desconozco, que desde el Concello no se le quiso dar a esta empresa este contrato. A empresa denunciou o concurso ante os Tribunais de Contas e o Superior de Xustiza de Galicia. Ambos sentenciaron ao seu favor, pero o Concello recorreu ante o Tribunal Supremo. Pero esta empresa, cuando llegue la sentencia del Tribunal Supremo, que llegará, va a exigir los 200.000 euros que vamos a tener que pagar todos los pontevedreses, más todos los costes de todos los recursos, y los recursos al Tribunal Supremo no son baratos, más todos los intereses de demora. El Ayuntamiento de Pontevedra está tirando el dinero. Nosotros en este caso creemos que se va a ir a más de 300.000 euros. Domínguez lamentou tamén que o BNG e o PSOE xa adiantaran o seu voto en contra o vindeiro luns á creación dunha comisión de investigación sobre os contratos do Concello. O voceiro popular adiantou que terán que tomar medidas e valorar acudir aos xulgados. Ao portavoz do Partido Popular lle faltan catro fervores. É un proceso reglado que non cabe discrecionalidade política. E, por tanto, intentar meter nese saco a os funcionarios municipais me parece gravísimo. Por tanto, ou ten moi, moi, moi mala fe, ou lle falta un fervor. Cabe la baja temeraria, como si es por un céntimo. É dicir, pasas ou non pasas? Pasa el camión ou non pasa? Aprueba el alumno ou non aprueba? O sea, non hai términos intermedios aí, ou pasa ou non pasa.